O Nadal anticípase en Vilagarcía para os clientes do comercio de proximidade. A Asociación Zona Aberta lanzou unha nova promoción para fomentar as compras adiantadas de Nadal. Os interesados deberán selar unhas tarxetas en 4 establecementos asociados para optar aos premios de 1.500 euros. Con un sorteo de 1.500 euros que o vamos a realizar o día 22 de diciembre a 1:30 para que a xente poda gastarse ao premio nas Navidades, non? Van a consistir en 2 premios, un de 1.000 e outro de 500. A xente que ten que recoller as tarxetas que vamos ter nos nosos establecementos e sellar con 4 selos de establecementos de zona aberta pola parte traseira. Estas tarxetas poderán obterse mañá no inicio da campaña na Praza de Galicia ou nos propios comercios. Vamos a ter unha carpa tamén para entregar estas tarxetas mañán a partir das 11:30 na Plaza de Galicia para repartilas e para que, a xente xa as poda recoller. Evidentemente, habrá tamén nos establecementos asociados que a xente as pida, porque a veces, nos estamos co noso traballo, a veces olvidámonos entregalas, pero por suposto que a xente pida estas tarxetas para sellala. Con esta campaña tamén se quere primar aos clientes que realizan as súas compras de Nadal adiantadas. Moita xente xa está encargando as cousas, entonces, un pouco, sumándonos a este adianto dos nosos clientes, facemos tamén isto e adiantamos durante un mes. Normalmente, xa che digo, comenzábamos o día 1, pero creemos que este ano, a xente está mercando antes do previsto, a verdad. Unha vez cuberta a tarxeta pode entregarse en calquera dos establezamentos asociados. Dende Zona Aberta agardan unha boa acollida dos clientes, especialmente nun momento tan delicado para o comercio de proximidade. Ademais, a asociación tamén anunciou que recuperará durante este Nadal as súas actividades nas rúas.